Imos coa información deportiva. O Concello de Rianxo presentou hoxe pola mañá a súa 11ª edición da Marcha BTT, que se celebrará o día 4 de febreiro. O concelleiro de Deportes de Rianxo, Julio Alcalde, e o presidente da Peña Cicloturista Castro Barbudo, Alfonso Cespón, acudiron hoxe ao acto de presentación da proba BTT, que celebrará o Concello o domingo 4 de febreiro. A proba terá varios percorridos dependendo do nivel do participante. Temos 3 rutas, a de 30, que máis ben é para principiantes. Despois temos unha de 50, que xa a xente ten que estar un pouco máis acostumbrada a andar en bicicleta. E por último temos a de 70, que pasa un pouquiño do 70, pero se é para xente que xa se dedica máis a eso, se ten que entrenar, pois se ten que estar moi ben físicamente. E a vez temos unha andaina de 22 km, creo que son, que é para ir, e a esa vai quen quere. Non é nin dura, nin nada, é unha andaina. Con isto pretenden fomentar a proba non soamente entre os deportistas máis profesionais ou avanzados, e que a xornada sexa de interese para todo o público. As inscripcións continúan abertas na páxina web de M-Sports a 15 € ata o domingo. Despois, o prezo subirá. Temos hasta este domingo na BTT a menos precio, depois a partir do domingo sube, penso que son 5 €, e máis a acabar hai ali unha boa comilata para o que queira, para o que veña, va. Polo momento, non están acadando o número de inscripcións de anos pasados, que roldaba os 600 participantes, aínda que todavía teñen esperanzas. De momento, moi poucas comparados con outros anos, pero bueno, hai que esperar agora este fin de semana que se mira toda a xente o tempo como está e cando máis suelen apuntarse. O concelleiro quixo intervir tamén para comunicar unha novidade respecto á sinalización do percorrido debido aos percances do ano pasado coa pintura. Un orgullo para o Concello contar con esta marcha que vamos pola 11ª edición e será unha vez máis sen a colaboración da Peña do Castro Barbudo sería imposible levar esta BTT posible. Para finalizar o acto, quixo agradecer á Peña Castro Barbudo e quixo animar a cidadanía a formar parte do evento. Dicir tamén que o circuito a ruta da BTT e a andaina está este ano, en vez de estar balizado con pintura, este ano que se fixo balizouse con cinta. E así evitamos tamén un pouquiño, aínda que a pintura que se usaba sempre era con base de auga, decidimos eliminar o que é a pintura e balízase con cinta, que ao mesmo tempo nos é máis fácil a hora de recoller e de volver ao circuito ao seu estado orixinal.